Anxo e os seus amigos foron de acampada ás fragas do Eume. De súpeto, o autobús que os levaba picou unha roda e parou. Os nenos tiñan moito medo e tiveron que saír do autobús. Ao baixar viron unha cova moi grande. Como chovía, non lles quedou outra que meterse nela. Como por arte de maxia, unha pedra enorme caeu diante da entrada da cova, deixándoos pechados a todos no interior da mesma. Nese mesmo intre aparece a osiña Bea. Todos empezaron a berrar como a tolos porque a osiña Bea era unha personaxe dos contos de medo que lles contaban as súas nais polos amaín. A osiña Bea era un peluche marrón de 1,80 m, cunha orella rota, cos ollos vermellos e sin pupila, e co corpo cheo de sangue e cicatrices por mor dun atropelo que sufrira. Adoita levar un machete na man e regañar os seus dentes constantemente. Dis que fai desaparecer aos nenos que non lle fan caso aos seus pais. Klaus, o mellor amigo de Anxo, escapou correndo cara ao interior da cova e viu un oco ao fondo polo que entraba luz. A osiña Bea deuse conta e saíu disparada detrás del. Klaus decide sacrificarse polos seus compañeiros, enfrentarse a osiña Bea. Daquela xira en redondo e abránzase sobre a osiña Bea para detela. Mentre os compañeiros de Klaus botábanse a correr cara ao punto de luz que viña ao fondo da cova. A osiña Bea perdeu o coitelo cando ían rolando polo chan. Klaus aproveitou para coller unha pedra que atopou ao arrolar. Conseguirán chegar ás fragas de Eume Anxo e os seus amigos? Klaus tiroulle a pedra á cabeza e doulle nun ollo. Osiña Bea deu un grito tan forte que as pedras da cova caeron e puideron escapar adentrándose no bosque. Escondéronse nos alrededores do bosque para que a osiña non os pillara e a lonxe viron unha luz. Parecía que era o seu autobús e foron camiñando entre as árbores procurando non facer ruídos e non ser vistos. Ao chegar non había tal autobús, senón un montón de candeas acendidas formando o que parecía un circo. Alí había alguén, pero estaba moi escuro para ver algo. Achegáronse todos a mirar. De pronto sentiron unha presenza detrás deles. Escoitaron: escapade, correde. Cando miraron, quedaron pampos. Era a osiña Bea. Saíron todos correndo. Chegando á estrada atoparon unha casa. Alí, a osiña conseguiu atrapalos e levounos a unha crova próxima. Pero non iban todos. Anxo conseguiu esconderse dentro da casa conxunto con Sabel. Alí vivía o gardabosques, o que lle contaron todo o que pasara e saíron en busca dos seus amigos. Atoparon a cova no medio das fragas, a carón do río Eume. Alí estaban todos escoitando as historias de medo que lles estaba a contar a osiña Bea. Resultou ser a conductora do autobús que lles quixo facer unha broma polos amaín.